instalacións que ceda esteñan previamente acondicionadas e que permitan o seu uso inmediato, é unha cuestión do Concello que terá que aceptar Endesa. Claro, se Endesa non acepta, que o Concello tampouco fixo moita forza ou negociou mal aí. Non? Pero non hai ninguna cuestión xurídica. Igual que tampouco hai ninguna cuestión xurídica no tema de para onde van ir os cartos eses que Endesa di que pode recuperar dos conflitos que teña con Endesa, co propio Concello. Van solo para unhas determinadas asociacións. Bueno, pois, coincidindo con un argumento que se dixo aquí, nós, utilizando frases de un afiliado veterano do BNG das Pontes, non vamos defender a quen non se quere defender. Polo tanto, no tema do poblado das Veigas e no tema das entidades veciñais, que non presentaron ningunha alegación a este texto, sabendo, baixo o noso punto de vista, que se estaba perxudicando os seus intereses, pois, ala eles. Se a eles lles vale, ao BNG non é que lle vaya, pero dalle igual. Nós vamos a defender o interés xeral. Se ese interés particular entenden que está defendido, pois aló eles, non? Ora, que se recorden ben desta data da aprobación deste convenio e que vexan como vai ir evoluindo todo o problema do poblado das Veigas e a onde vamos a chegar co tema do poblado das Veigas. Que lle garantice a alguén cal vai a ser o tempo para que poidan adquirir esa parcela, as súas vivendas. Que lle garantice a alguén o tempo, concretamente, que lle diga anos que van a pasar e o que pode ocurrir en ese período de tempo. Igual, algúns dos que están aí non van a poder disfrutar delo. E non por causas naturais, precisamente. Pero, bueno, xa digo, se a propia asociación lle vale, pois nos entendemos que aí non somos nós quen para decir o contrario. No tema do plan xeral, pois a propia informe secretaria di que non ten ningunha influencia xurídica, que aparezca eso ou non. Eso de ter en conta as peticións de Endesa e tal. Pois se non ten ningunha, quítao. Ou porque o temos que deixar? Para contentar a Endesa, para que Endesa quede contenta con eso, pero se non ten ningún tipo de influencia iso. Bueno, tampouco facemos cabalo de batalla en elo, ni moito menos. E no tema de formalización de cesións, e no que son licencias, gastos, e do cumprimento e interpretación do convenio, pois máis do mesmo. Aí desestímanse a maior parte delas con criterio político, non xurídico, que nos entendemos que é importante que quede manifesto. Non vai a ser que daqui se poda desprender que o BNG só fai alegacións ilegais. Home, repito, fixemos 25, foron estimadas 4, 21 desestimadas, e desas 21, 10 teñen base xurídica, discutible en algún caso, baixo o noso punto de vista, lástima que non tuveramos oportunidade de discutilas, e 11 están desbotadas con un criterio estrictamente político. Estrictamente político. Logo, nos interesanos que se quede de manifesto, cando menos. Bueno, evidentemente, nos vamos a votar en contra desta proposta, porque nos seguimos defendendo que as nosas alegacións mellorarían con moito este convenio que, por moito que se queira insistir, de histórico non ten nada máis que na súa tramitación e de beneficio para o noso pobo, pois ten pouco, por non ser moi críticos. Bueno, como digo, remítome aos argumentos na desestimación das alegacións. Lóxicamente, amparándonos tamén no informe xurídico da Secretaría deste Concello, que pode que a ti non che resulte fiable, porque vexo que estás poñendo en duda os criterios xurídicos na resolución das alegacións. A nós sí, nos resulta fiable e, polo tanto, o temos en conta, ou cando menos non dudamos dese criterio xurídico. E, obviamente, faz mención tamén a que hai alegacións que se desestiman con criterios políticos e, bueno, pouco ou nada que decir ao respecto. É lóxico, está claro que desde o minuto cero temos unha visión política totalmente distinta tanto do convenio como de todo o contido do convenio. Polo tanto, nada que decir ao respecto. Solo facerche mención, porque facías a entrada da túa intervención, en primeiro lugar,
mención sobre da presencia, da conveniencia da presencia do alcalde neste pleno, decir que lle foi totalmente imposible acudir, e, polo tanto, pois, non hai outra situación máis que o feito de levar a cabo o pleno e el non pode asistir, disculpar en calquer caso a súa ausencia. E respecto, facías alusión tamén a unha noticia de prensa que salía onde poñía efectivamente luz verde ao convenio. A modo de explicación, si é que é perceptivo dala. Eso dicirche que é un titular, lóxicamente, que escribe un periódico que nada ten que ver este Concello, nin foi algo dito por este Concello, é unha interpretación, un titular que fai un periódico e nada máis. O sea, as declaracións que fixen foi respecto de que efectivamente se traía a pleno e do que desde este grupo de goberno se entende dos beneficios deste convenio para o desenrollo económico, social e turístico e industrial de As Pontes, nada máis. Procedemos á votación. Unha pequena aclaración. No, porque non vou a dar máis ronda de eso. Como seguimos no seguinte punto, o tema do convenio, podemos Pero é unha intervención que acabas de ter ti agora ao principio. Bueno, pois veña, contesta, Kiko, solo decir, solo puntualizar. Nos non dixemos en ningún momento que puxéramos en dúbida o criterio xurídico. Nos dixemos que das alegacións que se desbotan, 10 teñen un criterio xurídico e nós que podíamos discutir un par delas, 2 ou 3 criterios. Ora, do resto, evidentemente, os conocimentos da Secretaría nos vamos a superar nós con anos de experiencia, non? Bueno, pois aclarado eso, pasamos entón á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é aprobar o texto definitivo do convenio urbanístico asinado en data 19/5/16 coa empresa Endesa Generación S.A. Bueno, traemos a proposta de acordo que vou a ler tamén para que conste e vou a facer tamén, vou a ler tamén os antecedentes. Proposta de acordo de aprobación definitiva do convenio urbanístico asinado 19/5 con Endesa do 2016 con Endesa Generación de cesión de diversos terreos. Nos antecedentes consta o informe de valoración dos terreos a ceder por Endesa Generación que elaborou a empresa Eptisa en data xuño do 2014. En data abril do 15, a concelleira delegada da área de Industria e Comercio asina unha memoria xustificativa do interese na asinatura dun convenio urbanístico coa empresa Endesa Generación no que a empresa cede ao Concello en propiedade, en algúns casos, en uso terreos, instalacións e dotacións en diversos lugares do Concello. O día 14/5/2015, o arquitecto Edmundo González emite informe relativo á certificación do solo e posibilidade da súa segregación. Deste informe, ademais, dedúcese que no informe da empresa Eptisa existen erros na delimitación dos bens a ceder. A empresa Endesa Generación achegou uns títulos de propiedade de diversos terreos que estarían inscritos no rexistro da propiedade e que se corresponderían cos terreos a ceder. En data 15/5/2015, a empresa Estudio Técnico Galego elabora o informe de custe de mantemento dos inmobles que figuran no convenio entre o Concello de Endesa e o Concello. Segundo este informe, o custo anual do mantemento será de 129.409,62 euros.
En data 19 do 5 do 2015 asínase o texto de convenio que aprobou Endesa Generación entre o Concello das Pontes e os apoderados da empresa para a súa sinatura. Neste senso, aportas a certificación de data 30 do 4 do 2015 que emitiu o secretario do Consello de Administración de Endesa. Expón as facultades que se lles otorga aos firmantes. A técnico de xestión tributaria emite a día 22 de 6 de 2015 un informe relativo á minoración da cota tributaria do imposto sobre bens inmobles de naturaleza urbana e rústica derivada da transmisión por parte de Endesa dos terreos contidos no convenio. De acordo con este informe, o Concello deixará de percibir polo citado concepto 91.301,48 euros. A empresa Eptisa, en data xullo de 2015, elabora un novo documento no que se enmendan algúns dos erros que detectou o arquitecto en data 14 de 5 de 2015. Informe de data xullo de 2015 do arquitecto Edmundo González. Neste informe descríbese máis polo miúdo a clasificación dos terreos que serán obxecto de cesión e se determina o procedemento da súa segregación. Segue habendo discrepancias nas superficies de algún dos terreos en algunha das referencias catastrais. A secretaria municipal emite informe ao texto do convenio en data 30 de 7 de 2015. O texto do convenio aprobouse inicialmente en sesión plenaria de data 9 de 9 de 2015. O convenio someteuse a información pública durante 20 días hábiles mediante anuncio publicado no Diario Oficial de Galicia, número 197 do 15 do 10. O anuncio de información pública tamén se inseriu no Diario de Ferrol en data 22 do 9. Fai referencia a todas as alegacións que xa debatimos e dice que o día 25 do 2 se dá traslado a Endesa das alegacións que se presentaron durante o período de información pública e se recibe escrito de contestación o día 31 do 5 do 16 por parte da empresa. O arquitecto Edmundo González emite informe 29 do 9 respecto da documentación técnica correxida que elaborou a empresa Eptisa e que lle fora facilitada, neste caso, a través de correo electrónico. No informe conclúese que o obxecto do presente informe será a comprobación da adecuación do deslinde de dominio público hidráulico, a súa adecuación aos terreos obxecto do convenio de cesión e a conformidade do documento de identificación e cuantificación dos mesmos á normativa urbanística vixente e que non será obxecto deste informe a comprobación do importe do valor cuantificado, senón do procedimento empregado, e di que non se atopan inconvenientes urbanísticos ao respecto. O día 7 do 10, a empresa Eptisa presenta a documentación técnica corrixida que ten data setembro do 16 e que xa informara o arquitecto. Desta documentación resulta unha valoración total dos bens que se ceden de 79.936.542,49 euros. A Secretaría Municipal emite informe xurídico ás alegacións presentadas durante o período de información pública en data 24 do 10 do 2016. O día 12 do 2016, a concelleira delegada de Atención, Participación Cidadá e Desenvolvemento Local dicta a proposta de resolución das alegacións que se presentaron durante o período de información pública. O mesmo día remítese á empresa asinante do convenio a proposta do texto definitivo do convenio no que se reflicten modificacións derivadas das alegacións presentadas, da adaptación á normativa en vigor, precisións respecto dos terreos obxectos de deslinde do dominio público hidráulico, a previsión da cesión en propiedade da área emerxida da escombreira exterior, a cesión da propiedade e non do uso do terreo comprendido entre a cota 337 e o límite de dominio público hidráulico, coa correlativa eliminación de dereitos de reversión por parte de Endesa en caso de recrecido da escollera actual. Tamén se introducen modificacións referidas a erros na numeración de planos, transcripción do texto e de aclaracións de redacción. Neste escrito motívanse, ademais, cada unha das modificacións introducidas no convenio. Endesa amosa a súa conformidade co texto definitivo do convenio mediante escrito recibido neste Concello en data 15 do 12 do 2016.
A empresa Eptisa presenta no Concello o informe de identificación e valoración da zona que se cede relativa á área emerxida da Escombreira o día 15 do 12. De acordo con esta documentación, a zona cedida ten a clasificación de solo rústico de protección de augas e solo rústico de protección do patrimonio por estar afectado ao xacemento arqueolóxico con numeración GA 150-791. A valoración deste terreo ascende a 982.008,89 euros. O arquitecto do Concello emite informe técnico respecto desta última documentación o día 15 do 12. No informe verifícase a comprobación da documentación do deslinde de dominio público hidráulico, a súa adecuación aos terreos obxecto do convenio de cesión e a conformidade do documento de identificación e cuantificación dos mesmos á normativa urbanística vixente. Como xa se dixo, non será obxecto deste informe a comprobación do informe de valor cuantificado senón do procedimento empregado e conclúe que non se atopan inconvenientes urbanísticos ao respecto. O custe de mantemento da área emerxida da escombreira exterior o elabora a empresa Estudio Técnico Galego. A Secretaria Municipal emite informe xurídico á proposta de aprobación do texto definitivo do convenio en data 16 do 12 do 2016. O artigo 168 da Lei 2/2016, da Lei do Solo de Galicia, relativa á formalización e perfeccionamento dos convenios, establece no seu parágrafo número 4 que o texto definitivo dos convenios haberá de ser ratificado polo órgano competente, debendo asinarse dentro dos 15 días seguintes a notificación da aprobación do texto definitivo pola persoa ou persoas interesadas, privadas ou públicas. Transcurrido este prazo sen que o convenio fose asinado, quedará sen efecto. O artigo 402 do Decreto 143/2016 regula o perfeccionamento dos convenios urbanísticos. O parágrafo primeiro deste artigo indica que o texto definitivo dos convenios deberá ser ratificado polo órgano competente, debendo asinarse dentro dos 15 días seguintes á notificación da aprobación do texto definitivo pola persoa ou persoas interesadas, privadas ou públicas. Transcurrido ese prazo, sen que o convenio fora asinado, quedará sen efecto. A formalización deberá realizarse en documento administrativo sen prexuízo do dereito de calquera das partes para solicitar a súa elevación a escritura pública. O artigo 403.1 deste mesmo decreto establece, en canto á publicidade dos convenios, que o texto íntegro dos convenios, xunto co seu acordo de aprobación, publicarase no Diario Oficial de Galicia. Por todo isto, propoño ao Pleno do Concello, á vista do artigo 22.2c da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réximen local, acadar o seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente o convenio urbanístico suscrito con Endesa Generación S.A. o día 19 do 5 do 2015 para a cesión ao Concello de diversos terreos coas modificacións contidas na proposta que se xunta. Segundo, publicar o texto íntegro do convenio xunto co seu acordo de aprobación no Diario Oficial de Galicia. Notificar este acordo á empresa Endesa para que no prazo dos 15 días seguintes á notificación deste acordo formalice en documento administrativo o texto definitivo do convenio. Transcurrido este prazo sen que o convenio fose asinado, quedará sen efecto. Cuarto, por último, de acordo co disposto no artigo 46.1 da Lei 29.998 de 13 de xullo, reguladora da xurisdición contencioso-administrativa, contra este acordo, que pon fin á vía administrativa, poderá interpoñerse o recurso contencioso administrativo ante a Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia no prazo de 2 meses contados dende o día seguinte ao da súa publicación no Diario Oficial de Galicia. Non obstante, os interesados poderán interpoñer calquera outro que estimen pertinentes. E está redactada a proposta do texto definitivo. Algunha intervención? Manolo? Xuntos? O punto no que estamos, que é a aprobación do texto definitivo do convenio. Sí. Levase falado moito do convenio de Endesa neste salón de plenos.
De feito, firmouse ás presas o 19 de maio de 2015, a escasos días das eleccións municipais, pero tan importante era que só se tiñan 3 meses para proceder á súa aprobación inicial e non se cumpliron, senón que se prorrogou o plazo ata o 9 de setembro. A partir de aí, abriuse un período de exposición pública que rematou o 9 de novembro, no que se presentaron as alegacións que vimos antes, pero é que non foi ata febreiro deste ano, 2016, cando se lle dá traslado a Endesa, e non é ata o 31 de maio, 3 meses despois, cando contesta Endesa. A secretaria emitiu o informe xurídico das alegacións o 24 de outubro, 5 meses despois, e chama a atención que non é ata o 12 de decembro, o luns da semana pasada, que se edita a proposta de resolución das alegacións pola Concelleira de Desenvolvemento Local. Dende o luns pasado sorprende a rapidez e a axilidade coa que se desenvolveu este procedimento, remitíndose no mesmo día a Endesa a proposta do texto definitivo do convenio, e chama especialmente a atención o día 15, día dunha actividade frenética neste concello, porque responde Endesa, casualmente entra no concello tamén informes de valoración de TISA sobre a zona emerxida da escombreira exterior, e tamén no mesmo día o arquitecto emite informe técnico respecto desta última valoración. O día seguinte, o venres, a secretaria emite informe xurídico a proposta de aprobación do texto definitivo do convenio e o mesmo día, a última hora da mañá, casualmente, convoca aos grupos políticos municipais a unha comisión informativa para o luns 19, pero sen darlles acceso ao expediente, precisamente sendo durante o fin de semana cando máis tempo tiñamos para miralo. Non é hasta este luns 19 que tivemos acceso ao expediente completo deste convenio. Non era a miña intención facer isto, pero que os acontecementos levan-me a repetir o discurso que fixo Jéssica no pleno anterior sobre este convenio. Según se dixo, según se afirmou, este é o convenio máis importante que se firmou con Endesa en toda a historia. Pero se é así, o primeiro que se bota en falta é un exercicio de transparencia e participación que non existiu. O que é certo é que despois dun ano que se tardou en traer ao pleno as alegacións deste convenio, a nós só se nos deu acceso á documentación nestes últimos 3 días. Cando menos debería dársenos acceso ao expediente do 24 de outubro, data na que a secretaria emite informe xurídico ás alegacións públicas. Porque o importante aquí non é só que veñamos nós a defendelo a este pleno, senón que o que queremos é que a xente se entere do contido do convenio, que poida formarse unha opinión e que decida se lle parece bo ou non este convenio. De feito, creemos que a xente non sabe moi ben de que vai, posto que, como tamén comentaron os outros grupos, non hai moitas alegacións, moitos colectivos e asociacións desta vila non as presentaron, o que nos leva a pensar que realmente a xente non coñece o contido deste convenio. Polo tanto, correspóndenos esbozar unhas pinceladas sobre o que supón este convenio para este pobo. Antes de nada, queremos deixar claro que no sustancial o novo texto do convenio non ten grandes cambios con respecto ao anterior e, fundamentalmente, segue a ser un convenio que únicamente beneficia a Endesa, xa que lle permite desfacerse dunha morea de propiedades que o único que lle causaban eran gastos de mantemento, e falando nunha linguaxe coloquial, cargarlle o morto a este concello sen asumir ningún tipo de responsabilidade nin compromiso. Non podemos tolerar que unha empresa que gana nesta vila millóns de euros diarios ou mensuais vilipendie deste xeito a este concello e a este pobo. A pesar de definirse como un convenio urbanístico, tamén segue sen aparecer no expediente, polo menos non o vimos, ningún informe do concelleiro de urbanismo. A valoración que fai agora TISA das propiedades cedidas con fecha de 7 de outubro
ascende agora aos case 80 millóns de euros. É certo que é unha oportunidade única para ter estes terreos, pero realmente sabemos para que os queremos. Sería preciso ter un plan de xestión, de uso, de explotación, que non vimos no expediente, que é o que realmente lle dá valor a eses terreos para o povo. Levando unha situación da vida cotiá, como tamén dixo Jéssica no outro pleno, sabemos que hai quen herda terreos e casa que lle contan a hora de declarar, pero que non teñen utilidade, eso lle dan gastos e finalmente remata vendendo por 3 pesetas o primeiro especulador que se achega. Os 80 millóns nos que se valoran as propiedades non son suficientes para o mantemento, por exemplo, do edificio do Tesouro, xa que nas condicións nas que se atopa é unha ruína manter ese edificio en condicións para o seu uso, se non se ten previsto un proxecto ou un plan para o seu desenvolvemento das actividades económicas. O mesmo ocorre, por exemplo, con instalacións do lar, canto custa manter esa piscina ou renovar as instalacións, que xa sabemos que todos como están. O mesmo coas pistas de fútbol, etc. En canto ao polígono industrial Porto Roibo, xustifícase no convenio pola necesidade de solo industrial. É certo que as Pontes ten un problema de carencia de chan industrial, pero realmente os metros que se ceden no polígono de Porto Roibo tampouco son tantos, e hai que recordar que se atopan nas inmediacións do lago e que están condicionados en grande parte ás normas medioambientais. Ademais, tamén o noso debe recordar que non parece moi apropiada a instalación de industrias que vertan os seus residuos ao lago. Polo tanto, habría que facer unha obra grande de inversión en servicios para que se poida usar. Por outra banda, a cesión faise en condicións físicas e xurídicas que presente a data en que se formaliza a cesión. Polo tanto, como xa dixeron tamén os compañeiros, queda claro que é o Concello quen debe ocuparse da conexión destas instalacións coas redes públicas de suministración de auga, de enerxía de saneamento, da súa calificación, e isto é o mesmo que ocorre con este terreo, é o mesmo que ocorre con todos, agás os do poboado. En canto ás casas da Vila Bella, por exemplo, cédese o uso dos terreos, e onde peor, por 75 anos, pero os gastos son todos a cargo do Concello outra vez. E se Endesa que fai en algún momento falta, con comunicalo xa está listo. Dice claramente que non vai pagar ninguna indemnización ni compensación ao Concello polo gasto feito nesas edificacións. Justifícase que se vai crear ali un museo, pero tampouco se cuantifica nin o mantemento nin os custes. En canto ao material para o museo e as exposicións, prevese no convenio que o prazo para retirar o material cedido por Endesa é o 31 deste mes, o sea, a semana que ven. Xa sabedes que bens vades querer, non sei se necesita para isto un plan ou un estudio ou algo, porque nos chama a atención que tampouco consta no expediente. En canto ao tesouro, como xa dixen antes, custa máis o seu mantemento que o valor real do edificio. Entón, estáse cedendo a propiedade, pero establecese que Endesa pode seguir usando as instalacións que usan ao este do edificio e que o Concello corre cos gastos de mantemento outra vez dos edificios e que os viais e a urbanización e instalación de redes de saneamento, auga, enerxía, telecomunicacións corren tamén de conta do Concello. Ademais, o Concello, que nos parece algo increíble, ten que adoptar as medidas para impedir o acceso de persoas ou vehículos non autorizados á propiedade de Endesa. Bueno, creemos que, cando menos, neste punto se debería de exixir a entrega deste terreo das mesmas condicións que no poboado. No poboado, chámanos a atención que non se inclúa o Hospitalillo. Por que? No informe de Secretaría se recolle que está en negociacións con Endesa
para o seu uso. De feito, aparece na prensa local, como xa dixo antes Kiko, que se comezou coa tramitación, aparece na prensa local que se están en negociacións para adquirir ese hospitalillo. Como dixo Kiko tamén, houbo tempo de sobras para incluílo na tramitación deste convenio. En canto ao poboado, tamén queremos deixar claro aos veciños que o que se cede, o que cede Endesa ao Concello son os equipamentos públicos, os viais, os aparcamentos públicos, as pistas de tenis, o conservatorio, os campos de fútbol, o lar, as pistas deportivas, as residencias panais. En ningún caso, os terreos nos que se atopan as vivendas. En canto ao dereito de reversión, na consulta que se lle fixo a Endesa, figura na cláusula quinta que aínda non sabe Endesa se van poder vender as vivendas nin en que condicións se farán a venta. O que nos parece destacable é que debemos de poñer en coñecemento dos veciños, porque, vamos, tamén se indica que Endesa é a lexítima propietaria dos terreos e que estima que sobre ningún destes bens que cede o Concello existe dereito de reversión por antigos propietarios e que, de existir, o Concello debe relevar Endesa de calquera responsabilidade por evicción, bueno, o que dixen antes. Polo tanto, Endesa non vai satisfacer ninguna cantidade ao Concello e o Concello renuncia a recibir tal cantidade someténdose aos riscos de evicción e ás súas consecuencias. Será o Concello quen finalmente responda das demandas de reversión dos veciños afectados. Por este motivo, creemos que debería figurar no texto do convenio a seguinte salvedade: que o Concello se faiga cargo, o Concello farase cargo das reclamacións con respecto aos viais e aos equipamentos, pero en ningún caso con respecto das vivendas. Porque noutro caso o que acontece é que se responsabiliza o Concello dos problemas derivados das propiedades que nunca van ser titularidade do Concello. E xa, para concluir, Xuntos por as Pontes creemos que faltan, en primeiro lugar, faltan datos reais para valorar o custe que deberá asumir o Concello. Se só nos guiamos por cifras dos informes aportados, poderíamos dicir que só nos custaría 129.000 euros de mantemento máis 92.000 de minoración por impostos, é dicir, 221.000. Pero, por suposto, que o Concello, claro que estaría en condicións de asumir este gasto, pero é que esta situación non é a real. Como vimos, non aparece nin estimada inversión para levar adiante ningún dos proxectos. Non hai unha memoria justificativa do que custa manter as instalacións realmente, tampouco do que custa poñelas en marcha para o desenvolvemento económico. En segundo lugar, vemos que hai inconcrecións no que se refire ao poboado das Veigas. En terceiro lugar, Endesa é unha empresa privada e, como tal, negocia o que a ela lle convén aos seus intereses. O Concello ten a responsabilidade de facer unha xestión por e para os veciños e que sexa sostible no tempo. Queremos, vos deberíades exixir a Endesa que presente unha memoria do custe real das cesións que fai o Concello e debedes requerirlle a Endesa que presente un plan industrial de desenvolvemento neste Concello. Debedes exixirlle a Endesa que se implique, que poña cartos para a creación de solo industrial que permita un futuro para as Pontes. Falemos do que realmente importa. Falemos do futuro da nosa vila e do futuro dos nosos veciños e veciñas. Exixamos a Endesa que se implique de xeito real. Está sacando da nosa vila millóns de euros de aproveitamentos cada día, cada mes, e a cambio non nos está ofrecendo nada. Estas cesións o único que comportan é un beneficio económico máis para a empresa, pois xa non ten que ocuparse do seu mantemento, o que lle supuña unha grande inversión de cartos que agora terá que sufragar este Concello. En cuarto lugar, e xa remato, afirmamos que houve un secretismo absoluto neste tema que non beneficia a ninguén.
porque cuestións deste calado deberían tentar traballarse conxuntamente e abertas a aportacións e críticas antes de chegar a este punto. Cada envergadura deste convenio debería ter unha campaña de exposición pública e explicación á veciñanza, que lle quede claro á xente de que se está falando. Propoñemos que se creen mesas redondas de debate e exposición do convenio e que, dada a súa importancia e incidencia para a veciñanza, as arcas públicas municipais e o desenvolvemento económico do Concello se someta a consulta popular. Todas temos dereito a decidir e máis sobre cuestións tan importantes como esta. Por todo isto, e porque consideramos que tal e como está feito o convenio hai un risco evidente de imposibilidade de manter no futuro os proxectos que se propoñen, o noso voto será en contra. Bueno, a verdade é que non sei por onde empezar, María. Porque despois, primeiro, traemos o texto, é lóxico, ti non estabas, polo tanto, non coñecías ou das a entender, non, manifestas que non coñecíades o expediente, que houve un secretismo absoluto e que non coñecías, non sabíades de que iba este convenio. Non sei a que te refires, o sea, creo que este convenio é a terceira vez que se fai un pleno ao respecto. E, polo tanto, se fixeron comisións informativas, se debateu ampliamente, é un tema que se ven falando dende fai moito tempo, e tal. E mintes, e así me estaba dicindo a secretaria, de que se vos convocou a comisión informativa e non se vos deu acceso ao expediente. Porque sí que se vos deu acceso ao expediente. Entón, estaba completo, e, polo tanto, creo que estás faltando á verdade. Sorpréndeme todo isto que dis, porque o teu grupo non presentou alegacións. Non presentou alegacións ao convenio. Entonces, si tantos inconvintes lle víades ao convenio, si tan malo é, si tantos erros contiña, si tantas dificultades ten, si tantos prexuicios entendedes que lle vai a causar o Concello, pois deberíades haber presentado as alegacións que para iso se abre o prazo, non? E repito, non presentachedes ningunha. É un tema que, como digo, faz unha exposición que foi a mesma que fixo a túa compañeira Jéssica, a anterior concelleira, polo tanto, xa se debatiu moitísimo sobre iso no pleno naquel momento e se deu a explicación absolutamente a todas as cuestións que plantexabais. E recordo concretamente que volves a facer mención a ela sobre que non se dan datos reais á hora de valorar os costes para o Concello. Xa se explicou por activa e por pasiva, tú non estabas, pero verías o pleno ou terás coñecemento desto, se explicou que son os costes que a data de hoxe, que hoi por hoi, suporán para o Concello asumir todas estas infraestructuras e todos estes bens, todos estes terreos, tanto rústicos como urbanos. Non se está a valorar, porque non se pode facer, porque é imposible de facer, valorar os costes que pode ter os proxectos que se leven a cabo. E eu, no anterior pleno, poñía o exemplo de non podemos valorar os costes que pode ter o edificio do Tesouro no futuro, porque habrá que valorarlos cando se leve a cabo o proxecto que se leva a cabo en ese lugar. Si finalmente o que se fai en ese edificio é un viveiro de empresas, pois terá unhos costes, obviamente, pero non son os costes que temos que valorar agora.
Os costes que temos que valorar agora son os costes que terá para o Concello das Pontes o mantemento desa infraestructura hoi por hoi, que son os costes que está a ter Endesa, entendo, e os que se consideran para manter o edificio en condicións que non continúe a ter deterioro. Outra cousa será os costes que se xeneren despois cos proxectos que se poidan levar a cabo ali nun futuro máis corto ou máis longo. Entón, as valoracións están feitas por unha empresa de reconocido prestixio, están feitas por técnicos especialistas e, polo tanto, son os costes reais que este Concello ten que ter en conta. Añádense agora a valoración de costes de mantemento da nova área que se incluye neste convenio, que é a zona das rotopalas, que é onde están as rotopalas. E é un espacio que facía mención antes Kiko a él, xa se contesta nas alegacións, se inclúe agora, efectivamente é unha das novedades deste convenio. É pouco máis que añadir, porque sería incidir sobre temas que xa foron debatidos por activa e por pasiva, que xa foron plantexados, son os mesmos que plantexas ti agora, e xa foron, como digo, explicados e informados en plenos anteriores e nas comisións informativas, pero creo que bueno, tú facías pouco menos que un meeting, facías un meeting na túa exposición, isto non é un meeting, o sea, aquí do que estamos a falar é do convenio, do contido do convenio, dos novos contidos, das modificacións que se levaron a cabo nel a tenor en moitos casos das alegacións presentadas que se estimaron, e nada máis, polo demais, a Secretaría deste Concello, que é a que ten que informar, di que as modificacións introducidas neste último texto non se consideran sustanciais ao tratarse de puntualizacións derivadas do período de información pública, que son meras adaptacións ás novas circunstancias legais, en moitos casos, e de feito, e de precisións na súa redacción. E dice que respecto da modificación relativa á inclusión dun novo ben na zona do lago, este é o que me estaba a referir, na que se mantén a clasificación do solo, porque se trata de solo rústico de protección de augas e de protección do patrimonio por estar afecto a xacemento arqueolóxico e os parámetros urbanísticos, e en relación á valoración total dos bens incluídos no convenio, esta nova zona que supón únicamente o 1,23%. Dice que debido á entrada en vigor o pasado día 9 do 12 do decreto 143 do 22 de setembro do regulamento da Lei do Solo de Galicia, o texto que se formaliza en documento administrativo sen prexuízo de dereito de calquera das partes para solicitar a súa elevación á escritura pública. Di que se informa favorablemente a aprobación definitivamente deste convenio. Polo tanto, non é necesario levar a cabo un novo plazo de exposición pública para un novo plazo de presentación de alegacións, é dicir, se seguiu a tramitación legal pertinente, o proceso administrativo como se establece na xurisprudencia administrativa, e, polo tanto, non hai novo plazo de exposición pública para presentación de novas alegacións. Non hai secretismo ningún, obviamente o convenio, o texto definitivo do convenio se dará a coñecer, é o mesmo, como digo, só con estas pequenas modificacións, polo tanto, non teño nada máis que añadir. Xa foi sobradamente debatido, xa se expuxeron todos os argumentos, todas as cousas que plantexa xa foron contestadas no seu día, e ao contido deses plenos me remito. Rapidamente,
intervención rápida. A ver, non estaba dando un meeting ni nada, é o meu tono de voz así, ademais estou nerviosa, porque é o meu primeiro día aquí, así que é o meu tono de voz así. Despois, falaches da inclusión dos terreos emerxidos, que era posible, entón tamén creemos que se son posibles esa inclusión deses terreos, tamén sería posible a inclusión do terreo do Hospitalillo. En canto ao expediente, a mí o que me consta, eu hasta recibín a notificación para vir a este pleno o martes, parece, na miña casa. Pero o que me conta Alberto é que a él o notificaron a última hora do venres e que se chegou ao Concello e que non estaba o expediente no sitio no que tiña que estar, non sei onde tiña que estar, non teño nin idea. Perdona, entonces, un momento que che contesta a secretaria, porque é a responsable, neste caso, dos expedientes. Se fixo a notificación, Alberto estaba aquí, efectivamente, na comisión informativa, e tuveron que esperar un ratiño para poder levar xa a convocatoria do pleno. Pero doulle a palabra á secretaria para que che conteste, porque senón eu digo que ti mintes, ti vas a decir que minto eu, pero a secretaria é a que che pode contestar en este caso. A ver, del propio expediente se deduce que estaba todo firmado ese día. Y de hecho, el concejal Kiko da Silva se llevó el expediente para su casa el fin de semana. Vino a pedirlo, igual tú non o pediste. No, eu non, porque non o podía pedir. Eu cando estaba, non sei se eu tiña outra persoa ou algo, pero non o había cando vin eu ao Concello. Bueno, reiterar unha vez máis que o expediente completo estaba a vosa disposición e, polo tanto, non é certo iso que estás a decir. Estaba o expediente a vosa disposición. Bueno, contestarche xa por último, decir que falas, que como digo, que se incluiu algún terreno máis, que tamén se podería incluir o terreno do Hospitalillo. Remítome outra vez á contestación das alegacións. Este Concello está a negociar con Endesa a cesión do Hospitalillo en algún término, me refiero con algunha fórmula que se veremos como vai a negociación, pero dende logo estamos a abordar este tema con Endesa coa intención de levar a cabo un xeriátrico en esas instalacións, tanto nas instalacións que xa hai agora mesmo como no terreno anexo ao antigo Hospitalillo. Polo tanto, non é motivo deste convenio, non está incluído neste convenio, pero informar, como xa se fixo mención nas respostas ás alegacións, que se están a levar a cabo esas negociacións. Benega. A ver, un dato sobre este último, sobre o Hospitalillo. Bueno, indicar que sí debe de haber negociación, porque hai un proxecto xa redactado, polo que o Concello pagou 20.000 euros para esa instalación, aínda que a instalación non é municipal, non? Pero, bueno, xa está redactado o proxecto. O que sí pediría tamén ao equipo de goberno que fixera unha reunión o antes posible para explicarnos cal é a previsión que eles teñen de traballo sobre ese tipo de infraestructura, é dicir, si nese Hospitalillo e nos terreos anexos se vai a construir un xeriátrico municipal, non? Entonces, si pediríamos que se fixera esa reunión, porque nós estamos moi interesados en conocer a información que poida manexar o equipo de goberno tamén, non? Ou incluso tamén lle podemos aportarnos información, que creo que tamén é interesante, non? Bueno, fora deso, aparte, comentar o do convenio, a nosa posición xa a conocedes. Temos que reconocer que o convenio millora con respecto ao que se presentou originariamente, pero, bueno, evidentemente, esa millora que se produce para nós non é a que se debería de ter producido e é prácticamente, segundo o noso punto de vista, pois formal máis que de contido, non? Co cal, pois, a nosa posición tampouco pode variar a respecto da que tiñamos na aprobación inicial do convenio. Si nos gustaría tamén aclarar determinado tipo de información que xurde nos medios de comunicación e que pode sembrar certa confusión tamén entre os veciños e veciñas das Pontes. Parece darse a entender, ou cando menos é o que se transmite
nos medios de comunicación que este convenio leva unha parte económica e unha parte de cesións de bens, non? De feito, pois, da última información dun medio de comunicación di que é un acordo histórico e que o seu importe económico, máis de 75 millóns de euros, e pola cantidade de propiedades que pasarán a ser titularidade municipal. Aí hai unha mala redacción, a xente ten que saber que en todo caso serán 75 millóns de euros, non? En instalacións que pasarán a ser propiedade ou titularidade municipal. É dicir, non hai carto e cesións. É todo un, nada máis, solo cesións. De feito, nós, si quixéramos deixar constancia, que vai a ser o primeiro convenio que se vai a asignar con Endesa, donde non hai ningún tipo de aportación económica por parte de Endesa. Non? Creo recordar que vai a ser o convenio número 9 que se vai a suscribir con Endesa, o número 9, desde o ano 1988, xa levan pasados corporacións por aquí, e en todos eles, hubo aporte económico e cesións. En todos, aporte económico e cesións. No do ano 1988, o importe que ingresou o Concello foron 670 millóns de pesetas daquela. 670 millóns de pesetas. Por certo, tamén hubo cesións que foron valoradas máis preto de 2.000 millóns de pesetas daquela. Non? 2.000 millóns de pesetas, a valoración que había. Non? No ano 90, fíxose outro convenio e supuxo para o Concello 1,5 millón, 1.500 millóns de pesetas. 1.500 millóns de pesetas. No ano 93, houve outro convenio que foron 250 millóns de pesetas. No ano 1997, outro convenio con aportación económica de Endesa de 527 millóns de pesetas. No ano 2000 foron 65 millóns de pesetas. No ano 2001 foron 1.350 millóns de pesetas. No ano 2004 foron 600 millóns de euros. No ano 2006 foron 4 millóns de euros. En total, cunha suma así rápida, sin calculadora, mental, estamos falando de máis de 31 millóns de pesetas, de euros en total, non? Si sumamos todo. Non? Bueno, pois é o primeiro convenio donde non vai haber aportación económica. E, ademais, nos entendemos que era un convenio onde se podía aproveitar non só para que Endesa fixera aportación económica, sino que para que pagara o que debe de pagar. Volvemos a insistir en todas aquelas obras que están sin licencia municipal e que non teñen, por lo tanto, pagado os seus tributos. Non? E aí estamos falando de centos de miles de euros. Centos de miles de euros que Endesa debería de ter pagado e que a día de hoxe non está ni siquiera iniciada a súa reclamación por parte do Concello e, por lo tanto, en algún aspecto tamén corre o risco de prescribir. Non? De prescribir. Bueno, pois decir eso, non hai aportación económica. O que hai son cesións de bens que, baixo o noso punto de vista tamén, pois benefician máis a Endesa que ao propio Concello. Non? Ademais, escoitando o debate que vimos de dar aquí e argumentarios, pois máis preocupantes todavía, porque parece ser que as cesións que se fan van a abrir un novo horizonte neste Concello, un novo horizonte industrial, turístico e económico. E acabamos de escoitar por aí que as competencias do Concello en estes ámbitos son as que son. Son as que son. Igual non temos competencias aí, non? Bueno, en calquera caso, nos sí que nos gustaría que este pleno se fixera noutra data para pensar que fose unha inocentada, non? Pero non é así, decidiches esta data de aquí. O que sí nos gustaría deixar claro tamén é que só teríamos unha posibilidade de reconvertir este convenio en positivo para os veciños das Pontes, que sería facer a venta de todas esas infraestructuras que vades a recibir, que, por certo, a maior parte delas estamos disfrutando todos os veciños e veciñas sin ningún custo económico para o Concello. Ahora van a ser propiedade do Concello, vamos a seguir disfrutando e vamos a ter que pagando, pois xa me diredes onde está ese beneficio. Non? Pero digo, se realmente son esos 80 millóns de euros que hai por aí, pois mira, tiñades unha xogada perfecta que era poñelos á venta, non sei se hai que facer algún cambio primeiro de titularidade, de dominio público a pasar patrimonial ou que sexa, non? Pero se son 80 millóns de euros e os vendedes, aínda que só vos den 54 millóns, poderíades facer o edificio multifuncional, que eran 5 millóns de euros,
podíais actuar no polígono dos Ovidíos, que eran 2.800.000, podíais facer a actuación en Ribardille, que eran 800.000, podíais facer o equipamento para PEMES, que eran 1.400.000, podíais facer o xeriátrico, que non iba no Hospitalillo, hai un proxecto redactado e non iba no Hospitalillo, e son, dous proxectos para xeriátrico, sí, acabo de dar conta, hombre, levamos 2 proxectos de xeriátrico, sí, un creo que o regalaron, o outro pagamos 20.000 euros por el, un no Hospitalillo, outro en Terreos do Can Lecatro. Bueno, non hai xeriátrico, pero xa hai 2 proxectos. Deste xeriátrico, segundo que estou falando, eran 5.700.000, non? Para Penapurreira eran 24 millóns de euros. Para Iríos Momán era 1.200.000. Para o equipamento de zona deportiva no Can Lecatro eran 600.000. Para o Museo da Minería, 2 millóns de euros. Para dotación de infraestructuras en Penapurreira, 226.000. Para a adquisición de terreos na Parral, para outro polígono industrial, 3.800.000. Para un centro integral para persoas con discapacidade, 1.900.000. Para paseo fluvial Lago As Pontes, Casilla, Limpadoiros, 2 millóns, casi 300. Bueno, se sumamos eran 54. Se o vendedes por 54 todo isto, pois podemos tirar para adiante con estes proxectos que aparecen aquí, que sí merecerían a pena de apoyalos, non? Pero, bueno, creo que non vai a ser así. Quen vos fixo a valoración, creo que se excedeu e pasa exactamente igual que está pasando co valor catastral nas Pontes. Estáse disparando, vai fora de tono xa, non? Nós, evidentemente, e podedenos creer que o facemos en conciencia, vamos a votar en contra do texto do convenio, porque entendemos que non é beneficioso para as Pontes ou, cando menos, non é todo o que debería de ser. Bueno, solo corregirche unhas cosas, porque, repito, reitérome na resposta das alegacións, reitérome no dito nos distintos plenos nos que se debatiu este convenio sobre as características do convenio, dos terreos, das propiedades que pasarán a ser propiedade do Concello e sobre do que nos entendemos que é unha oportunidade de futuro para as Pontes e é unha oportunidade de futuro nos distintos eidos, tanto, repito, no industrial, como no social, como no económico, como no turístico tamén, polos distintos proxectos que poderemos levar a cabo gracias, repito, a ser propietarios deses bens. Eu decía, non sei se foi no primeiro ou no segundo pleno que se levou a cabo respecto do convenio, que son propiedades que alguén falaba de que tiñan valor cero. Para nos teñen moitísimo valor. Non teñen valor cero, teñen moitísimo valor. Por que? Pois, entre outras cousas, porque este Concello, ao longo da súa historia, cada vez que pretendeu levar a cabo algún proxecto de envergadura, pois sempre se topaba con que a propiedade do solo era de Endesa. O Concello non tiña solo para poder desarrollar moitos deses proxectos. E eu facía mención, creo recordar nese pleno, concretamente, pois, a estación de autobuses, facía mención á piscina municipal, facía mención ao cementerio dos Alimpadoiros, en fin, pero que podería enumerar moitísimos outros porque é un problema co que históricamente se viña atopando este Concello, non? Entendemos tamén que teñen moitísimo valor todas esas propiedades porque, como digo, nos vai a permitir desarrollar proxectos de futuro para as Pontes. E falábamos tamén en eses plenos de que poñíamos o exemplo do edificio do Tesouro. Creo que era o meu compañeiro Toni que recordaba o antigo edificio de delegación de Endesa. Facíamos a comparativa, non? O antigo edificio de delegación de Endesa, Endesa colleu, derruiu o edificio, deixou aquilo limpio e pista, se acabou. Pois, hoxe, ojalá o Concello daquela non houbera permitido que eso se tirara porque
hoxe pois sería unha propiedade, unha infraestructura, propiedade do Concello, no que podía albergar pois moitísimos usos para este Concello e para os veciños e veciñas das Pontes. Pois o caso do Tesouro é un caso moi similar, non? Endesa podería moi ben tiralo e quedaríamos sin nada, pero non só eso, sino o tan falado e tan traído a discusión en estes plenos sobre o convenio sobre do terreno de Porto Roibo, ese terreno que conta con unhas naves industriales asentadas ali e que Endesa a intención era tirar con elas, o sea, a intención era tiralas, deixar aquelo tamén limpio e esplanado e punto. Bueno, pois iso que lle suporía ao Concello, pois nos lle pedimos que non o fixera, e nos lle pedimos esas naves ao Concello e queríamos esas naves. De aí viña a confusión e a interpretación que por parte dos grupos da oposición se facía sobre o tema do terreno industrial. O Concello lle pediu a Endesa esas naves, entre outras cousas, porque se se derriban esas naves, que é un terreo afecto á explotación mineira, se derriben esas naves, pois sería moi difícil a posterior tramitación para o solo, o terreo industrial, non? Mentras que, se conservamos esas naves, pois sería moitísimo máis doado, a máis do valor importante que teñen esas infraestructuras e das dotacións cas que contan de Pontes Grúa e demais. Deixando xa a marxe o que pode supoñer o valor do solo, non? E o edificio do Tesouro, pois igual, de cara ao futuro para desarrollar futuros proxectos en esas instalacións. En calquer caso, está claro que nos vemos este convenio como unha oportunidade, que creemos que é unha oportunidade única para o futuro desarrollo de As Pontes. Kiko, facías mención de que neste convenio non había ningún tipo de compensación económica ao Concello das Pontes e que en outros convenios si se fixera. Bueno, pois en outros convenios si se fixo, pero non me gustaría hoxe volver a traerche en riba da mesa pois convenios pasados, que xa falamos tamén deles aquí, nos que poida que houbera algún tipo de indemnización económica, pero o que está claro é que non houbo outro tipo de indemnización ou mellora nas propiedades que iba a recoller o convenio, e xa che falei delas referíndome a cando este Concello asumiu os poblados, os outros poblados, non? E que nós tamén entendemos que se debería haber negociado moitísimo mellor aqueles convenios que levamos gastados, creo que en torno, xa iremos preto dos 4 millóns de euros, vamos nos 3 millóns e pico largos de euros invertidos nos poboados, tanto na Fraga, como no Barreiro, como no Madalena, en fin, nos outros poblados, porque pois se recepcionaron naquel momento nas condicións que se recepcionaron, non? Entonces, nós o que pretendemos, e xa o explicamos tamén, por iso que non me queda outra máis que repetirme na exposición, pero xa o manifestamos, Endesa ten intención de levar a cabo o arranxo do poboado das Veigas. Nós creemos que os veciños e veciñas do poboado das Veigas teñen todo o dereito do mundo a ser veciños de pleno dereito en As Pontes, que agora mesmo, polas condicións nas que se atopan vivindo e nas condicións nas que se atopa o poboado das Veigas, pois non é así. Todo isto forma parte dunha negociación que se mantivo con Endesa exixíndolle unha compensación por todo iso que íbamos a asumir, esas zonas públicas que íbamos a asumir do poboado das Veigas, non? E entendendo, como digo, que temos proxectos, o do xeriátrico é un deles, e proxectos para levar a cabo no futuro, o non dispoñer deses terrenos e desas propiedades, lóxicamente, nos coarta e nos impide leválo a cabo. Eu facía mención tamén no anterior pleno, explicaba que todas esas infraestructuras, inda que se lle queira dar pouco valor, repito que para nós ten moitísimo,
este Concello ou calquer outro sería totalmente inviable que poidera construílos a data de hoxe. Facer un edificio como o do Tesouro, de similares características, sería totalmente inviable económicamente, non? E como eso, pois, moitísimas outras instalacións e, por suposto, sería inviable a compra de todos os terreos que se ceden. E pouco máis, decirche que falabas de 75 millóns de euros do valor, decir que se incrementou ese valor, que estamos nos 79 millóns e pico de euros, casi preto dos 80, ca incorporación dos novos activos, e bueno, facer unha broma, porque tú facías unha broma intencionada sobre de que debería de vir este convenio o día de 28 por tratarse dunha inocentada, eu digo que ven o día 22 porque nos toca a lotería. Con este convenio e cas propiedades, que tal, pois podemos entendelo así e así o vemos, por certo. Dis que tocou a lotería nas Pontes, un 5º premio, así que aproveito xa para felicitar a todos aqueles que foran premiados, aproveito este inciso. E nada máis, como sería volver sobre o debate do mesmo, está claras as posturas de todos os grupos. Seguiremos entendendo, eu creo que a partir de agora que se vai abrir un camiño moi importante para todos os veciños e veciñas das Pontes e para o desarrollo das Pontes e, polo tanto, que deberíamos de estar aí, non? Que irán vindo moitos proxectos, irán xurdindo moitas cousas que, por fin, poderemos ir desarrollando e levando a cabo e traballar todos xuntos para poder leválos a cabo. Imos proceder á votación. Deixesme unha pequena intervención rápida deste Dalle, que estamos de lotería. datas de Nadal e de En todo caso, se foi a lotería, foi cuestión do azar, non de outra cousa, non? O do convenio. Mira, o tema da delegación, lévalo traído moitas veces a colación. Entonces, eu pediría ao concelleiro de Urbanismo que traiga o expediente de cando se tirou o edificio da delegación, que o traiga aquí a un pleno e que explique. Non vamos a dar máis información, que explique como foi o tema do edificio de delegación. Máis que nada por aclarar cuestións, solo eso. Pediría, xa sei que temos pedido en outras ocasións outras cosas que nunca se cumpriron, pero a ver se a lotería nos pode vir, non? Outro tema, das veigas, da importancia dos veciños de primeira, iso é un discurso que levades dando moito tempo, non? Solo recordar un tema, aínda que volvamos ao tema das alegacións. Nos metíamos unha alegación que era que Endesa se comprometía a non repercutir no precio de venda das vivendas os custes de urbanización. E iso foi desestimado. Claro, Endesa ahora fará o que quera, podrá poñelos ou non, evidentemente, pero creo que iso era tratalos tamén como veciños de primeira, creo. Ora, xa dixen antes, a propia Asociación de Veciños non tomou parte en este proceso, se entende que está ben, está ben. O que sí me interesa é o do polígono de Porto Roibo, que decías, porque, claro, parece que vamos a ter aí o gran desenvolvemento industrial do que carecemos desde fai moitos anos. Temos necesidade de chan industrial, pero que vos tedes, desde o ano 2012, este informe do Barro San Esteban Abogados, que di informe relativo a la viabilidade jurídica del desarrollo dun parque empresarial en la zona industrial de Porto Roio en el Concello das Pontes. Isto pagache de lo vos, vale? E o propio informe, cando ao final dá as súas consideracións, enumera todas as limitacións, e algunha quedouselle, todas as limitacións que pode ter o desenvolvemento desa zona industrial. E desas naves que ti dis por aí, bueno, pois incluso o propio informe xurídico pagado, encargado por vos, di que hai que ter en conta que algunhas desas instalacións existentes na área industrial está ocupándose en contra a unha distancia inferior á liña de edificación. Co cal, pois habría que proceder a tiralas. A diferencia vai a ser que nas tira Endesa, vai nas tirar o Concello.
Van a tirar o Concello. Esa é a diferencia fundamental. Pero que neste polígono non está só eso, hombre. É que neste polígono vos sodes conscientes e sabedores tamén de que se estaba a negociar dentro do plano de desenvolvemento e que as entidades sindicais ali representadas estaban a defender que ese polígono se desenvolvera, pero con cargo a Endesa, e que fose un polígono chave en man. Chave en man. E polo medio aparece o Concello das Pontes e negocia a cesión desos terreos mineiros que se desafectarán, pero que serán rústicos e que terán as súas afeccións para o Concello das Pontes. Bueno, decídenos entonces onde está o aspecto positivo. Cando hai entidades que estaban a negociar que ali se desenvolvera un polígono industrial por parte de Endesa, como xa se fixo en outras actuacións, aparece o Concello e di, no, quédome co terreo e xa farei eu. E conocedor, ademais, das limitacións que hai. Bueno, ese é o aspecto positivo. Será, pero nós non somos capaces de entendelo. E o gallá, nos equivoquemos, e vos, dentro de pouco, empecedes a traer aquí proxectos relacionados con todas estas cesións que está facendo Endesa. Se é así, pediremos disculpas e tiraremos para adiante tamén apoiando o que teníamos que apoiar. Bueno, repito, estos argumentos que estás esgrimindo ahora están contestados nas alegacións, sería volver a repetirme, e non quero, porque recordas outra vez a alegación que presentache sobre que Endesa non se comprometera a non repercutir na compra das vivendas, non? Decir que, en todo caso, a venda das vivendas é un tema privado, é un tema entre Endesa e os axentes sociais, os representantes dos traballadores, e que aí o Concello pouco ou nada pode facer máis alá do que sea intentar mediar en determinadas cuestións se vemos que poden adolecer de algún tipo de dificultad ou de prexuicio para algún veciño. Respecto do polígono industrial de Portorroibo, creo que está tamén suficientemente falado, debatido, contestado, argumentado, explicado cales son os motivos. Tú volves co tema do PEAS, do Plan de Desenvolvemento, xa se che explicou por activa e por pasiva cales son as circunstancias, que este Concello nunca formou parte da OPIDE, que este Concello nunca mantuvo en ese sentido conversas que descoñezo se efectivamente os axentes sociais ou algunha entidade estaba a negociar con Endesa que ali se desenvolvera un polígono, pero de ser así, en calquer caso, sería tamén que efectivamente se creía que pode levarse a cabo o desenvolvemento dun polígono industrial. E non sei que máis plantexabas, non sei, volver sobre o mismo, porque son todo temas que xa se levan moi debatidos e moi manidos sobre este convenio e sobre o contido do mesmo. Vamos proceder... Sí, Toni, queres añadir algo? Sí, bo día, nada, simplemente facer unha pequena puntualización. Cando falo ou poño exemplo, puxo en algún outro pleno, o exemplo das oficinas de delegación un pouco para centrar o debate, porque aquí estamos falando dun cabalo, e pois nesa bancada un que si está coxo, outro que si igual está bello, outro que si o cabalo igual ven sin sanear, e nosotros pois ao cabalo lle vemos que igual pois ten algo de pura raza, igual ten un certo atractivo, é dicir, ao final sempre é unha cuestión de enfoque, nosotros vemos unhas oportunidades, vosotros pois vedes ou advertides dunhos posibles riscos, por tanto é unha cuestión de enfoque. Por que poño o exemplo das oficinas de delegación? Non é por decir que pudo ser e non foi, sino porque das oficinas de delegación, por desgracia, non podemos falar nin do custe que teñen para o Concello, nin das oportunidades que cada un dos grupos aquí representados podíamos ver para ese edificio. Por que? Porque non existe. Neste tema deste convenio, a cesión de determinados bens, que si podemos ver que si igual o tellado ten goteiras, que xa veremos a ver, hai que engancharlle auga e luz, sí, perfecto, pero que a alternativa era meterlle dinamita ou pasarlle a excavadora por encima, entón xa non teríamos debate. Eso é bon ou é malo? Pois non sei, nosotros donde vosotros o mellor vedes máis problemas, pois nosotros vemos oportunidades. Que será deso? Pois non sei, porque isto falamos que é un desenvolvimento a medio e largo plazo.
pero a oportunidade haina. Si se derruba e si se pasan escavadoras por encima, pois non hai tesouros. Si se tiran as naves de Porto Reo, pois haberá unha toxeira cojonuda, pero nada máis. Desde logo, oportunidade cero, e sí que non habería debate. E é do que se trata. Falábamos do poboado das Veigas. O poboado das Veigas, ao final, non hai que obviar que moita parte deste debate que temos aquí é para conseguir un fin. Tamén é certo, e non hai que olvidalo, que o Bloque no ano 2003 podía ter adiantado muchísimo traballo. Se en vez de centrar só no tema da gardería, que ben feito estuvo, se o fixeran todo o ámbito, pois tiñamos 15 anos adiantados. E entón, ao mellor, pois, o debate con Endesa era outro, ou ao mellor xa nin o había, porque xa se podería proceder á venta hai moitos anos. Despois xa entraríamos no debate de si, pois, cando o Bloque, os poboados se recepcionaron perfectamente ou non, pero o feito é que este traballo que estamos pasando durante estes anos para conseguir chegar non a que Endesa poida vender as casas, sino que os veciños poidan chegar a compralas nunhas condicións adecuadas, coincidiremos en que o mellor se podía ter adiantado moito tempo, se no ano 2003 pois, se fixera un traballo de modificación puntual de normas un poquinho máis amplio, simplemente. Bueno, procedemos á votación, entonces, de aprobar o texto definitivo deste convenio urbanístico coa empresa Endesa Generación de cesión de diversos terreos. Votos a favor do texto. Abstencións? En contra? Pasamos a cuarto punto da orde do día, que é a aprobación da concesión de subvención nominativa a favor da Fundación Museo... Pasou algo? Perdón. Pero te pasou algo, non? Vale, vale. Repito, o cuarto punto, aprobación da concesión de subvención nominativa a favor da Fundación Museo Etnográfico Monte Cachado e o convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a Fundación Museo Etnográfico Monte Cachado para financiar no ano 2016. ¿Me dejas el expediente, Marina? Que no lo tengo aquí. Ben, bueno, foi informado en comisión informativa, consta no expediente hai o informe de fiscalización favorable e se trae o texto do convenio que é a concesión dunha subvención nominativa a favor da Fundación Museo Etnográfico por importe de 195.631,0 euros e aprobar o convenio de colaboración que ven reflexado. ¿Alguna intervención? Escobrido. Sí, bueno, a la vista de la información a la que yo he tenido acceso sobre la constitución de esta fundación, sobre el proyecto que quiere llevar a cabo y después también analizando en el corto tiempo que hemos tenido el expediente, por un lado yo quisiera plantear que a lo mejor con más tiempo, a lo mejor si dependiera desde el Partido Popular, evidentemente la solución para lograr el objetivo final que es que As Pontes cuente con un museo etnográfico, seguramente que sería otra, ¿no? Sobre todo buscando pues una mayor cobertura legal a lo que son el posible uso futuro y disfrute de los vecinos de As Pontes, aparte de mejorar, porque es mejorable, la eficiencia, la eficacia y la transparencia en la dotación de estos fondos. Eso por un lado. Dado las circunstancias actuales y teniendo en cuenta que, evidentemente, es para As Pontes muy positivo que exista un museo etnográfico de utilidad pública, digamos, y también reconociendo la labor que con este objetivo desarrolló el señor Ferro, que es el que promueve esta fundación, nosotros vamos a abstenernos, no queremos poner ningún tipo de pero a esta
a este proyecto y bueno, pues en función de cómo se desarrolle iremos viendo. Sí, xuntos. Ben, bo día. Somos conscientes da importancia da labor de Xosé María e do Colexio Montecaxado, recollendo os obxectos, clasificándoos e conservándoos durante máis de 30 anos. Somos conscientes de que o colexio xa, no que se atopaba o museo non é o adecuado polas condicións de seguridade, e somos conscientes tamén da importancia dun museo destas características para a nosa vila. Dito isto, aquí o que se está a falar é dunha subvención para a rehabilitación dun local para acoller ese museo etnográfico. E nós non podemos aceptar esta subvención, pois faise para un edificio que non é propiedade do Concello, sobre o que existe un contrato de comodato, que é unha figura romana xa casi sin uso, que é xurídica, que vén do dereito romano e que consiste en ceder o uso gratuito dunha propiedade, pero non a súa propiedade. Isto quere dicir que en calquera momento o propietario pode decidir o cese do seu uso sin consecuencias, nin indemnizacións, nin nada. Chámanos a atención tamén que, admitido este contrato, non se exixa un período superior a 10 anos para o seu uso, cando poderían ser 30 ou 50 anos, xa que se están subvencionando 195.000 euros, casi 200.000. Non entramos a valorar se o custo da restauración é axeitado ou non, pero o que si vemos é que xa no convenio que se acaba de aprobar existe as vivendas da Vila Bella, que se denominan aquí no propio convenio Museo Etnográfico da Vila Bella, e que consisten que son un entorno etnográfico único na contorna, un conxunto de casas, cabanas, pozo e igrexa que se poderían aproveitar para este fin. Ademais, situadas no entorno único de acceso á vila, coa vía principal de acceso dende Ferrol, Coruña e Ortegal, con espacio de aparcamento. Como dicimos, votamos en contra porque as pezas son de titularidade privada, as edificacións tamén, e este Concello ten que sufragar as obras, a actividade e todo isto sen ter voto nin facultade algunha de decisión sobre a xestión, organización, nin da Fundación, nin do Museo. Sí, Toni. Sí, Venegas. a ver, nos xa temos manifestado tamén o noso posicionamento en este sentido. Nos defendemos un proxecto que pode ser similar en canto ao seu plantexamento, pero que debe de ser, baixo o noso punto de vista, un proxecto público, non? E que debe de ser, en todo caso, o Concello que non poida levar adiante, non? O Concello ten esas responsabilidades no tema de patrimonio. É certo que no expediente aparece un informe dicindo que non hai nada das mismas características no Concello das Pontes, non? Pero non é menos certo tamén, como acaba de mencionar Alberto, que vimos de aprobar, ou vides de aprobar, un convenio onde nunha das cláusulas fala do Museo Etnográfico da Vila Bella, non? Logo, nos aí atopamos relación tamén, non? Por outro lado, comentar que nos na Comisión Informativa solicitábamos tamén información que non tiñamos en ese momento sobre o tema das pezas, da cesión das pezas e demais, non? Decir que nos non tivéramos acceso todavía a esa documentación e ora véndoa, pois vemos que hai unha cesión das pezas que, polo que di a documentación, foi aprobada nun claustro do centro e que foi aprobada tamén, non por unanimidade, sino con votos en contra e abstencións, no propio Consello Escolar do centro. Nos a documentación a que se nos deu ora acceso tampouco nos aclara si ese procedimento era o que habría que levar adiante, e, polo tanto, o que solicitaríamos, en todo caso, ao Concello é que antes de asinar este convenio se fixeran as consultas necesarias para saber si ese procedimento é o correcto ou si habría que dar algún paso previo a elo, fundamentalmente relacionado ca propia Consellería de Educación, que, ao fin e ao cabo, as pezas era onde estaban, nun centro da propia Consellería.
Bueno, explicar solo dúas cousas con relación a isto. Primeiro que tanto Xuntos por as Pontes como o BNG facedes mención a que xa no propio convenio de Endesa estamos a falar do Museo Etnográfico da Vilavella, non é certo. Estamos a falar no convenio do conxunto etnográfico da Vilavella. Entonces, ali, outra cousa é o que se pretenda facer ali, aquilo é un conxunto etnográfico, obviamente non é un museo etnográfico. Iso por un lado. Por segundo, en segundo lugar, respecto do que faz mención das pezas, aquí o que se está a levar a cabo é unha subvención nominativa a unha fundación legalmente constituída que o solicita para rehabilitar unha infraestructura, un edificio para darlle un uso museístico, que neste caso sería para albergar as pezas do Museo Etnográfico conocido por todos como o Museo Etnográfico Monte Caxao, porque se atopaba ubicado en ese colexio. Efectivamente, hai un acta do Consello Escolar, non foi aprobado por unanimidade, pero do cal se desprende, obviamente, que se fai a cesión desas pezas. E consta, ademais, a documentación referente a que a propiedade desas pezas pasa a ser da Fundación e, polo tanto, a Fundación é, como digo, a titular desta subvención. Pellón facía mención a que lle parecía moito carto para ter o museo, para a rehabilitación, os 195.000 euros por solo 10 anos. Isto, pode parecer moito ou pouco tempo, en calquer caso, o que se trata, como sempre, é de salvagardar os intereses deste Concello e, polo tanto, o prazo establecido así o determinaron tanto os servicios xurídicos como o Servicio de Intervención, no que a inversión do carto público, lóxicamente, ten que ter un plazo determinado para acadar a estabilidade xurídica, non? E, polo tanto, é o prazo que así se entendía que debería de constar. E pouco máis que añadir, decir que, efectivamente, na memoria consta, como é certo, é público, é notorio que non hai un museo destas características en As Pontes. Entendemos desde ese punto de vista que é un proxecto bon, interesante e que pode ser algo de repercusión, de importancia e ao mesmo tempo moi beneficioso para o pobo das Pontes, tanto polo contido, por esas pezas que van a estar expostas, como polo feito de ter un museo desas características. Así que, dende este grupo de goberno, a intención é axudar e apoiar ese proxecto económicamente con esta subvención nominativa. Procedemos á votación. Permítesme, sí. porque me dá a impresión de que estamos falando moitas cousas ou pasando por encima do fundamental ou sembrando determinadas dúbidas. No que respecta a Manolo non lle podo decir nada, tampouco son conocedor profundo do tema, pero si por facer unha cronología dos feitos. Manolo fala de dúdas de seguridade xurídica, pero tampouco es concreta, polo tanto tampouco lle podo entrar ao debate. Xuntos, pois, cuestiona o mellor que prefería outra figura, que fora directamente o Concello, ou cuestiona a cuantía do proxecto. Tamén quero aclarar unha cousa, aquí neste caso se dá unha subvención, pero a Fundación non vai recibir cartos. É dicir, a Fundación ten que licitar conforme a Lei de Contratos do Sector Público, é dicir, como se fora o Concello, pedir ofertas e presentarlle ao Concello certificacións. Entonces, o normal é que se pidan ofertas e desos 195.000, pois a obra se reduza nun porcentaje importante, que ao final o que o Concello vai pagar a obra, non lle vai dar cartos á Fundación. Por que se fai así? Todos sabemos que isto empezou, hai moitos anos, que no Museo Monte Caxado, por iniciativa de José María López Ferro, que entendo que nese sentido foi o que liderou a formación do museo, pois se creou unha colección museística de pezas etnográficas que chegou a ser de importancia. Tamén, avanzando no tempo, pois as normativas cambian, a seguridade que hai 20 anos non se daba determinada importancia, ahora sí.
as pezas estaban nos pasillos do colexio e se chega á conclusión por parte de todas as entidades, pues, tanto da comunidade educativa, claustro, xunta, de que aquelo non podía estar ali, pois xa, aunque só fora por unha cuestión de seguridade, xa non entraban tanto na cuestión de si era o sitio adecuado para expoñer esas pezas, sino que por seguridade aquelo non era o sitio. A todo isto, quen lidera a iniciativa, José María, se jubila e xurde esta problemática. Entón, como se gestiona todo eso? Pois se crea unha fundación de interese público, polo tanto, quero apartar da visión dos veciños ou as dúbidas dos veciños de que isto pasa a ser unha especie de chiringuito privado para o lucro personal, digamos, dos membros da fundación. Nada que ver. Falaba Pellón do tema do comodato. É dicir, esa edificación se vai a restaurar para un obxecto, que é un museo. É dicir, se eso non é un museo, a edificación de pouco vale. É dicir, non se vai a poder aproveitar privadamente, pero, bueno, constame que non é a intención do fundador, do promotor. E máis, é dicir, o promotor non só, o sea, pide axuda ao Concello para poder botar adiante unha iniciativa que estaremos todos de acordo que é de moito interese para o povo. Non só non gana nada, sino que pon, e vosotros tedes acceso á documentación, sino que puxo unha edificación da súa propiedade como patrimonio da Fundación. As pezas, por si quedaban dúbidas, hai un documento de cesión tanto do claustro do Consello Escolar, e me consta que hubo conversas coa Inspección de Educación, que foi quen guiou un pouco o proceso de cesión de pezas. Xa na cláusula terceira do documento de constitución da Fundación se di que as pezas son da Fundación. E isto é importante. Aínda así, para que non quedaran dúbidas, outro día, entre a Comisión Informativa, falando con Monse, falando con José María, que non queden dúbidas. O home se foi ao notario, que encima do Asponte non estaba, se foi a Pontedeume para facer un documento público no que quede perfectamente claro, que quede aquí no pleno, que lles quede claro a todos os veciños das Pontes, que esas pezas pasan a formar parte da Fundación. Por que digo todo o rato que é moi importante o tema de formar parte da Fundación? Porque ao ser da Fundación son públicas, deixan de ser privativas. É dicir, a Fundación as gestiona, pero se o día de mañá a Fundación desaparece, para onde van as pezas? Para onde van as pezas? Me explico? E o resto, igual. Entón, nese sentido, quero que quede claro que hai que alonxar calquera tipo de dúbida dun interés particular máis alá da labor de divulgar o patrimonio, de facelo nunha zona do pobo que é interesante porque tamén sirve para revitalizar a vila e que a partir de aí ver fantasmas donde nos hai, eu penso que é un pouco erróneo. Por parte do Concello, como ben decía Monse, por parte do equipo de goberno, apoio total, apoyaremos agora para rehabilitar a edificación, poñer a andar o museo, e despois xa veremos de cara a futuro a relación que mantén a Fundación e o Concello. Sí. Bueno, primeiro decir que o de museo, que non o inventei eu, que está aquí no convenio, e ben claramente, punto número 2, Museo Etnográfico de Vilavella, que non o inventei eu, que eso ven así. Non ven conxunto etnográfico, nin me invento nada, que aquí pon museo, claramente museo. Solo facerche esa aclaración, porque dixeche que aquí de museo nada, eu vexo aquí museo escrito varias veces no propio convenio. Despois, a Fundación, bueno, sabedes que non é o que nos pretendemos que sexa unha fundación, pero se indica que non ten patrimonio. Por lo tanto, quen é o que sufragará o seu funcionamento ao final? Será o Concello? Será unha entidade máis privada? Serán os propios que vayan ver o museo? Despois, que o prazo é insuficiente? Bueno, entre obras que se integran as pezas, que a casa, polo que sei, vamos, que é bastante pequena e se teñen que facer varias... O sea, quero dicir, que non collen todas as pezas na propia casa, pode pasar xa tempo de 3 anos, máis ou menos, entre obra, unha cousa, outra, licencias, etc. E me sigue a parecer insuficiente. O terceiro punto é que a obra estáse facendo nun edificio de titularidade privada, e que nin sequera se pode decidir con voto a xestión da Fundación. Esos é os argumentos que temos para votar en contra.
Toni? Sí, Sí. nos gustaríamos. A ver, primeiro, pola intervención que fai Toni, desde este grupo municipal non se pon en dúbida para nada a intención das persoas que están integrando esta fundación, o seu traballo e demais. Para nada, en absoluto. Eso debe de quedar claro. Non estamos sembrando dúbidas acerca da intencionalidade, nin moito menos. Que quede claro. Non? Segundo, Toni antes poñía o exemplo do cabalo, non? O que vía cada un do cabalo e demais. Claro, aí o cabalo era regalado e ti xa non lle mirabas o dente. Non? Nós podemos poñer outro símil aquí tamén, outra parábola para entendernos. Acabades de aprobar o convenio de Endesa. Non? Pois imagínate que agora a Monse se quere quedar co canle 4, co tubo. Por qué? Porque foi ela que non negociou. Non? Home, creo que todos estamos de acordo que non debería de ser así. Eso xa sería un ben público. Non? Nós o que entendemos en este caso é que a labor que fixo a persoa que se encargou do museo no colexio, evidentemente non se pon en dúbida, ni moito menos, pero que sí é o que queremos entendernos é que hubo unha cesión, unha donación de 4.000 e pico pezas que están valoradas, según o informe que creo encargou o Concello, ou fixo o Concello, en 120 e pico mil euros, non? E esas donacións, nós o que queremos entender que foron donacións que se fixeron ao propio centro. Non? Entendemos que eran donacións ao propio centro, non eran donacións a título persoal. Por lo menos é o que entendemos nós. Habría que ver que di tamén a xente que fixo a donación, non? En todo caso. Ben, se o noso argumento é correcto e a donación se fixo ao centro e era o centro quen tiña o museo etnográfico Montecaxado, nos entendemos que a cesión desas pezas ten que seguir un trámite que pola documentación que nós temos aquí non se seguiu. Ti, polo que dis, Toni, tes constancia ou che consta que por parte da Inspección Educativa se fixo o que había que facer, non? Acábalo de decir ti, non? Bueno, nós non vemos ningún documento aquí, ningún documento da Consellería, ningún. Pois igual tampouco está de máis pedir que a Consellería faiga o seu informe en ese sentido. Nada máis, é o único que estamos dicindo. Despois, no tema do proxecto, non participamos tampouco da fórmula que se escolle. Nos entendemos que debe de ser o Concello quen faiga eso, que faiga directamente o Concello. Non? Se quere buscar a colaboración da persoa que se encargou durante todo o tempo dese museo, pois parécenos o ideal tamén, o perfecto. Non? Pero en calquera caso nos entendemos que esos son bens públicos que pertenecen ao patrimonio público e que, polo tanto, deberían de ser tamén custodiados por unha entidade pública. Non? Custodiados e postos en valor por unha entidade pública. Por lo tanto, nós non participamos deste tipo de proxecto. Eso é... E, ademais, temos manifestado xa dende fai anos a persoa que o promove tamén. Non? Intentamos, en algún momento tamén, chegar a ese tipo de conclusión. Non foi así, non foi así. Non? Pero o que sí nos gustaría tamén que quede claro é iso. Nós non lle estamos, ou polo menos non temos a intención de faltarlle o respeto a ninguén. Non? De faltarlle o respeto a ninguén. É dicir, entendemos que aquí se pode actuar de boa voluntade, por eso non implica que se esteña actuando correctamente, non? Ou que se esteña actuando de acordo co que nós debemos de entender que se debería de facer. Punto. Non hai outra dúbida. Nos pediríamos, en todo caso, que o Concello, antes, fixese esa consulta. Tampouco é por seguridade xurídica, non é por outra cousa. O argumento de que, non, estamos falando do continente, non do contido, estamos falando do edificio, non das pezas. Home, eu creo que todo ten relación. O edificio faise para a exposición desas pezas, non? Bueno, pois, teñamos seguridade e vexamos a ver como está a situación desas pezas, non? Punto, é o único que estamos a dicir. E, por outro lado, nós entendemos que o Concello en este momento ten capacidade para liderar ese proxecto de motu propio, que seña o propio Concello que non leva adiante. E si é certo que di Alberto, o convenio pon museo etnográfico. Museo etnográfico, cal? Habría que retomar esta documentación que se trae en este expediente dicindo que non hai ninguna experiencia. De momento non hai, pero que si é certo que hai unha intencionalidade por parte do Concello reflexada nun expediente que se acaba de aprobar. Museo etnográfico. Non sei se a cosa dará para máis dun museo, non sei. Pero, en calquera caso, parece que non ten moito sentido que o Concello quera promover un museo etnográfico público e ao mesmo tempo que quera colaborar con unha entidade privada. Bueno, empezando polo final, porque
xa me fastidia que se queiran facer interpretacións hasta do que está escrito, pero bueno, vou non aclarar. Efectivamente, a cláusula do convenio de Endesa di textualmente, punto 2, Museo Etnográfico da Vilavella, Escola de Aprendices, actuacións en Río Eume e antigo cementerio de Espiñaredo. E di, o Concello está interesado en utilizar como museo etnográfico e posta en valor como centro de interpretación de memoria e homenaxe aos lugares desaparecidos pola explotación da mina, o conxunto etnográfico de antiguas vivendas e demais edificacións. É dicir, e aclaro, isto é un título dunha cláusula, se refire, cando fala de Museo Etnográfico da Vilavella, no seu título se refire única e exclusivamente ás antiguas, ás edificacións que ali se atopan, que se poden considerar como un conxunto etnográfico polo tipo de vivenda que é. Non porque ali exista, nin vai a existir un museo etnográfico. Creo que sobran as aclaracións e que lendo todo, non lendo por partes, se lemos todo, calquer persona o pode entender así. E repito, fala, o Concello está interesado en utilizar como museo etnográfico e posta en valor como centro de interpretación da memoria e homenaxe aos lugares desaparecidos pola explotación da mina o conxunto etnográfico de antiguas vivendas e demais edificacións coas súas construcións e instalacións auxiliares que está situado no lugar da Vilavella. Aclarado isto, creo que non cabe duda ao respecto, non? E é obvio, e é público e notorio que agora mesmo ali non hai ningún museo etnográfico. O que hai son unhas construcións que se entende que de por sí, xa que están restauradas, están nunhas condicións estéticas adecuadas, pois se poden considerar incluso as propias edificacións de maneira museística, pero o contido non é un museo etnográfico. Aclarado isto, Toni? Si, nada, por min, por cerrar o debate, non vou, decir, ti me dis que sería óptimo. Bueno, pois a veces o óptimo non pode ser faixo bo. É dicir, aquí hai un proxecto que non é de onte, que se nos presentou o Concello e me consta que se os presentou a todos os grupos que aquí sentados. Bueno, pois, oye, pois algunhas cousas houbo as que variar sobre a marcha, desde logo non se José María non se cerrou a ningunha suxestión nin colaboración, de feito foise levando. Que sería mellor de outra maneira? Pois non discuto, pero desde logo a veces o Concello tampouco ten que estar para todo. Cando hai unha iniciativa veciñal, cultural ou deportiva que funciona, a veces o Concello único que ten que facer é, digamos, apoiar hasta onde pode, colaborar e deixar que as cousas se faigan dunha maneira que, baixo o meu punto de vista, é correcta. É correcta, ou entendo que é correcta. O expediente está, igual que outras veces, os expedientes poden vir máis coxos, este expediente está bastante, baixo o punto de vista, tanto de intervención como de Secretaría, como de Departamento de Cultura, está bastante ben montado, e non montado como se fora unha falla que se cae. Non, está un expediente sólido. Nese sentido, non vou entrar a discutir se habería outras opcións mellores. Este proxecto conta co apoio do equipo de goberno, entendemos que vai ser un proxecto bon para os veciños das Pontes e da contorna, que vai dinamizar a vila, e non lle vexo, sinceramente, moitas tachas que poñerlle. Entón, baixo o punto de vista do equipo de goberno, o que vamos facer é apoiar, tratar de que se restaure o inmoble e a partir de aí que se expoña a colección dunha maneira que seguro resultará atractiva para todos. Ben, procedemos á votación. Non hai opción, perdón. Non, xa está ben, xa está suficiente debatida. Vou facer unha pregunta, é tan complicado. Kiko, pois fainan rogos e preguntas. Vamos a ir avanzando. Hoxe é extraordinario. É verdad, pois, bueno, pois, Chico, fai a pregunta. Ten relación co tema. Estou dicindo, hai algún problema en retirar o asunto da orden do día e facer a consulta sobre o tema das pezas? Si está tramitado correctamente, se hai algún defecto, si se pode subsanar, non se pode subsanar.
Hai algún problema Mira, por facer esa consulta previa? Xa che contesto eu. Mira, o expediente está completo perfectamente. Ten todos os informes favorables. Xa acaba de explicar o meu compañeiro que está salvagardada o interés do Concello e sin que exista ningún inconveniente ni ningunha dificultad ou que poida existir nun futuro algún menoscabo para a Hacienda municipal. En base a eso, como se trata dunha subvención nominativa a unha fundación de interés público e demais con un interés, ademais, por parte deste Concello de que se leve a cabo unha actuación museística deste tipo, pois imos a proceder á aprobación da concesión da subvención e non o imos a retirar do orde do día. Vale. Procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben. Pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación da concesión de subvención nominativa a favor da AMPA Medoñas do CIP a Fraga e o convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a AMPA Medoñas do CIP a Fraga para financiar o programa Almorzos no Cole no curso 2016-2017. Alén. Ben, bons días. Si queredes tratamos os dous puntos xuntos, son o 5 e o 6, se non é inconveniente. Acumulamos, entonces, porque se trata de dúas subvencións Son da mesma nominativas índole, da a mesma dúas AMPAs totalmente distintas, pero para o mesmo programa, non? Entón, vamos ao punto número 5, que é da AMPA Medoñas do CIP a Fraga, e ao punto número 6, que é da AMPA Outo Eume do CIP a Madalena, e tamén os respectivos convenios de colaboración coas AMPAs para financiar os programas Almorzos no Cole para 2016-2017. Correcto? Acumulamos. Ben. Bueno, pois xa se fixo a pertinente comisión informativa. Trátase de traer a pleno precisamente a aprobación desta subvención nominativa, estas ambas subvencións nominativas, a dúas AMPAs que desenrolan un programa que é Almorzos no Cole para o próximo curso, bueno, este curso que está 2016-17. Trátase de un programa que se leva desenrolando xa dende fai 8 anos consecutivos e que pois gracias, hai que decir tamén a implicación das AMPAs, e co cual se daba unha resposta pois ás necesidades sociolaborais das familias e axuda a favorecer a conciliación da vida familiar e laboral. Pola miña parte, pois decir que neste caso trátase dunha subvención nominativa a AMPAs Medoña do CEIP a Fraga por 6.700 euros e no caso de AMPA Outo Eume do CEIP a Madalena por 9.700 euros. Bueno, sinto esta pequena interrupción. Procedemos ás intervencións. Escobrido. No, revisado el expediente y visto el informe, nosotros vamos a votar a favor de las dos. Xuntos? Nada. A favor tamén. Benegan? Bueno, pois nos imos, bo día ou boa tarde xa, ímonos a abster nesta concesión desta subvención. Por un lado, porque é un servicio que xa se está prestando, entonces sería en detrimento das cativas e dos cativos que, os que se lle está prestando este servicio, que ademais é necesario para as familias. Tamén esa abstención tamén ben motivada porque a xustificación das subvencións en anos anteriores non está debidamente xustificada. De feito, hai informes do Departamento de Intervención que ao final levan a que se emita un informe dun reparo desta subvención no que se di que non está xustificado os exercicios anteriores. O que me chama a atención, non me chama a atención porque xa ven sendo habitual, é que se utilice un servicio xurídico externo para xustificar o levantamento destes reparos por parte do Concello. Entón, eu entendo que estos reparos de intervención levantados con informes xurídicos externos, primeiro, son prescindíveis e, además, entendo que supoñen un derroche de carto público innecesario, non? Entón, por un lado, iso, nos abstemos porque, entendemos que non está debidamente xustificada esta subvención. Ao mesmo tempo, sí que, dende o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que o servicio de almorzo no cole é un servicio
que non deben prestar as AMPAs dos colexios. Este servicio é un servicio que debe prestar e que debe xestionar a Consellería de Educación. E as AMPAs, e tamén o Concello, deben exixir a Consellería de Educación que xestione estes servicios de almorzo. E entendendo que o mellor a Consellería de Educación, se fose o caso, non quixera facerse cargo do servicio, ten que ser o Concello quen directamente xestione isto, non AMPA, porque creo que non debería entrar nas súas competencias, na competencia dun AMPA, xestionar un servicio de comedor. Co cal, neste momento ímonos a abster, pero sí que queremos que se teña en conta que para o seguinte curso escolar o que debería facer o Concello das Pontes é xestionar directamente, a través do emprego de condicións, se vería o modo de xestionalo, estes servicios de almorzo no cole, que efectivamente son servicios necesarios e importantes, que deben ser gratuitos e que deben ademais ser facilitados ou prestados a toda a comunidade escolar, non só a un determinado número de nenas. Nada máis. Solo un segundo, Alain. Dicir que queda moi ben o discurso, Silvia, moi bonito, no sentido de que é unha... que os almorzos no cole é un servicio bon que se dá e tal, pero o problema de todo isto é que xa se está a prestar. Se está prestando actualmente, independientemente de que incluso poida aceptar, que podo estar de acordo contigo no sentido de que ao mellor debería de ser a propia Consellería quen prestar este tipo de servicio, pero o caso que nos ocupa é que non o fai, e que consideramos que é un servicio moi importante, e, polo tanto, a intención deste Concello é apoialo. E que actualmente xa o están a prestar as AMPAs, e o que non podemos permitir, ou creo que por responsabilidade non debemos deixar de axudar, neste caso, as AMPAs, que son quenes están a realizar, para que poida a continuar este servicio. Facías mención a falta de xustificación ou que non estaba debidamente xustificada. Volvemos ao mismo de sempre dos criterios de intervención. Intervención entende que non se poden facer xustificacións con recibos por importes superiores aos 300 euros. Creo que está na lei non me sale ahora, de bases de subvencións, da lei xeral de subvencións, e así o recolle a intervención e, polo tanto, emite ese informe de reparo. Un reparo que se levanta con un informe xurídico externo, porque en ese momento non había asesoramento xurídico contratado por parte do Concello. Creo que recordar que, ademais, estaba aínda o pliego sin axudicar. E, polo tanto, obviamente, por seguridade xurídica de quen levanta este reparo, se solicita un informe externo que avale xurídicamente os argumentos que por parte deste equipo de goberno xa existen en canto a digamos que a necesidade de dar por xustificada esa subvención e de continuar a darlle subvención ás AMPAs para poder levar a cabo os desayunos, que son as dúas AMPAs que o fan destes dous colegios do CPI a Fraga e do CIP a Madalena. Aclarado isto, non sei se alguén quere añadir algunha cousa. Nada máis que engadir, porque basicamente iba a decir eso, efectivamente, que non é unha competencia propia e que efectivamente, ainda que a Consellería tenía que asumilo, sabemos que non o está facendo nin está a asumir esta competencia, fan unha gran labor que xa agradecín as AMPAs levar a cabo este programa, que además ten un grande éxito e que ten unha grande aceptación por numerosas familias aquí nas Pontes e os seus nenos. Procedemos á votación e agradecer en calquer caso agradecer en calquer caso o voto a favor dos outros grupos, porque entendemos que, como digo, é algo que a repercusión vai máis alá, non? Estamos a falar dun servicio que se presta a nenos e nenas deste Concello.
Sí. Ben, precisamente dai a nosa abstención. Sabemos que o servicio se está prestando e precisamente por eso nos abstemos, porque sí que sabemos que é un servicio necesario e somos completamente conscientes da importancia que supón, pero que o servicio de comedor, que parte do servicio educativo, non é un regalo ás familias, é un dereito das familias. E como dereito non me vale que me digades que as AMPAs están facendo unha labor maravillosa, porque entendo que se entendemos que se a Consellería de Educación non está ou non quere asumir esa responsabilidade, é a responsabilidade do Concello de xestionar directamente ese servicio de almorzo. Por ese motivo, entendendo que en estes momentos se está prestando o servicio, nos imos a abster, por suposto que estamos de acordo ca prestación do servicio, pero entendemos que ten que ser o Concello quen o xestione directamente e entendemos que para o seguinte curso escolar, bueno, pues sería desexável que fora así, porque, insisto, non é un regalo, é un dereito. E non teño nada máis que decir. Vale, pois se agradece tamén as túas aclaracións. Procedemos á votación. Votos a favor dos puntos 4 e 5 da orde do día. En contra? Como? Ah, sí, perdón, dos puntos 5 e 6. Abstencións? 3. Ben, e pasamos ao último punto, que é a aprobación da concesión de subvención nominativa a favor da Sociedade Hijos del Ayuntamiento de Agolada As Pontes e o convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a Sociedade Hijos del Ayuntamiento de Agolada As Pontes. Sí. Sí. Neste caso, pues, tamén é unha subvención nominativa que se ven concedendo nos últimos anos, neste caso por un importe de 2.000 euros, e no cual pues, vai destinado a financiar actividades asistenciais e culturais, así como a conservación do Panteón dos Naturales do Concello das Pontes na Habana. Bueno, pues, axuda tamén pues, a paliar as limitacións da poboación que aínda está na Habana, que foi originaria das Pontes e que actualmente pues, é moi envellecida e que está vivindo pues, unhas situacións pues, excepcionais. Por lo tanto, pues, esta subvención entendemos que ten un interés público, social e humanitario. Alguna intervención? Nada. Sí. Non constan no expediente as facturas justificativas do gasto, porque se gasta importe de 2.105,26, pero non constan as facturas, como se lle exixen a outras asociacións. Debe constar en intervención, non dispoño da subvención. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Bueno, pois, chegados a este punto, aproveitar que xa que este pleno se celebra nas datas prácticamente xa de Nadal, desexarvos a todos unhas felices Navidades, e que, bueno, que o vindeiro ano pois sexa próspero e beneficioso para todos, e o mesmo a todos os veciños e veciñas das Pontes. Moitas gracias.